En Ribeira, o novo goberno municipal confirma que durante este mes de outubro poderán adquirirse finalmente as dúas parcelas clave para o desenvolvemento do polígono industrial que leva anos paralizado. Así o confirmaba hoxe o representante da Asociación de Empresarios, que explicou que o proxecto, que leva case un ano bloqueado, poderá seguir adiante unha vez completada a compra dos terreos. Pois ahora mesmo podo dicir que, xa hoxe pola mañán contactei cos membros do novo goberno e, na conclusión que me aportaron foi que este mes vai quedar compradas esas dúas parcelas que están pendentes para poder sacar a obra a licitación e máis para poder acceder á financiación da Xunta de Galicia. En ese sentido, por a nosa parte, esperemos que iso sea unha realidade. Nós ahora temos esa certa confianza no que se pode levar a cabo a compra desas dúas parcelas agora no mes de outubro e con eso desbloquear, digamos, o poder acceder a financiamento a través da Xunta de Galicia, que era unha cousa dos que tiñanos pendientes para que o polígono, digamos, fora para adiante. Este avance é crucial para a creación do polígono industrial e para a dinamización económica de Ribeira, un proxecto que data de 2019 e que, tras varios retrasos, por fin parece encamiñado. Sin haber comprado esas dúas parcelas non podíamos dar ningún outro paso. Nós sabemos que levamos xa casi un ano pendiente desa compra desas dúas parcelas e, agora somos un poquinho máis positivos. Tamén digo que realmente son pasos que vamos a dar xa para adiante e, máis pola nosa parte, xa trasladamos tamén á Consellería de Industria xa unha petición dunha cita xa para poder empezar outra vez a continuar e a ver se acabamos xa con este proxecto que é fundamental por a nosa parte. Os empresarios tamén reiteran a súa confianza no novo goberno e aseguran que, a pesar dos obstáculos do pasado, seguirán traballando co Concello para que o polígono sexa unha realidade que poida beneficiar a toda a comarca. As obras xa, desde que entramos nós aquí, desde 2019, xa estaba un proxecto de sacar o polígono para adiante. Xa levamos uns anos, uns atrasos que non vamos a mirar para atrás, vamos a ser objetivos, vamos a ser positivos e tamén trasladarlle aos empresariados que teñan interés en adquirir o suelo que agora estamos vendo que vamos a poder xa ver a luz ao final do túnel, como se suele dicir. Por a nosa parte, vamos a seguir igual implicados co Concello e trasladando igual as demandas que tiñanos con anterioridade, non vamos a modificar a nosa situación, as nosas demandas, o que sí, queremos saber se sacamos este proxecto que é moi fundamental. Unha oportunidade única para o crecemento económico da zona, que parece que vai ver os primeiros pasos cara á súa concreción.